Alcalde, escolta! Temporobús loita! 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 Emoción común, son cumplero! Noso que queremos autobús, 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 son cumplero! Más amable que la otra, más amable, yo daba la razón. Vitasa!
Lo que queremos, autobús. Non acaba hoxe. É un éxito, xa é a cuarta vez que saímos, e inda que hoxe somos menos xente que fai 15 días, non é porque a xente non vexe a utilidade de manifestarse, sino porque efectivamente a tarde non invita a sair. Pero o importante é que estamos aquí hoxe, non somos tan poucos. Queremos decirvos un par de cousas. Primeiro, na última manifestación, ao acabar, nos anunciamos que ia haber pleno o día 31, porque era a información que tiñamos. Os plenos sempre se celebran o último luns de cada mes, e o último luns de cada mes do mes de outubro era o 31. O día seguinte temos coñecemento que ese pleno quedou posposto para onte, que foi 7. Por iso, a presa correndo, colocamos algúns cartéis polo barrio anunciando que a xente non acudirá ao día 31. Logo, obviamente, o pleno quedou posposto para o día 7. Pero, temos que dicirvos, ao mellor o mirachedes en algún medio de comunicación, que a nosa solicitude para intervir no pleno non foi aceitada e non se nos permitía comparecer no pleno municipal, a pesar de telo solicitado en tempo e forma, e non sabemos os motivos. Bueno, o motivo está claro, que non querían escoitar o tema de que lle fóramos a falar ali do autobús, porque non lles parece un tema importante. Creo que os aibades se pediu falar no pleno e díxesenos que non. Non é que non quixéramos ir, non se nos permitiu a intervención no pleno. Entón, na directiva que valoramos se era conveniente ir onte o pleno vir hoxe aquí, e pensamos que o máis importante era estar novamente na rúa e sair novamente en manifestación. En todo caso, onte no pleno debatiuse non pola nosa intervención, senón pola unha moción do grupo da oposición, e bueno, eu non puiden estar presente, pero os compañeros que estiveron presentes no pleno, un par de directivos que se achegaron ali, bueno, que parece ser que siguen estudando o tema, pero bueno, que les non ven que este malos servizos. Eu non sei como teñen valor, bueno, vale, hasta outro día. Eu que non sei como teñen valor de dicir que non hai problema. Como poden pensar que 2 liñas son suficientes para cubrir que toda a cidade de Vigo, todo o concello de Vigo, vayamos en autobús ao hospital que está lá entre Beade e Valladares? Como poden ter o valor de decir que o servizo é suficiente? Eu creo que obviamente non van a autobús nin escoitan as demandas veciñais. Ese é realmente o problema. En todo caso, temos que seguir mobilizándonos. Hoxe a tarde, reitero, non acompañou. Nosa idea que temos, e queremos trasladárvola hoxe aquí, é acabar coa recollida de asignaturas. Xa temos 3.500, entón o que vos pedimos é que estes días, aqueles que teñades algún prego en algún bar, en algunha tenda, teñades na casa, que non lo fagades traer a asociación Cuberto, se pode ser. E se faltan algunha asignatura non pasa nada. A idea é, o martes que ven, de hoxe en 7 días, ás 11 da mañá, presentalas no Concello. A ver se podemos chegar ás 4.000 ou as que teñamos, vámonos presentar. Eu creo que as cousas hai que empezarlas e acabalas.
se temos un número de sinaturas importante. Entón, o martes que ven, ás 11 da mañá, vámonos presentar na lonxa do Concello para presentar asinaturas polo rexistro. O que é moi importante que nos acompañedes ali, os que poidades. Será un acto de 15-20 minutos, non vai ser máis. Vamos a convocar obviamente os medios de comunicación, por lo tanto non é o mesmo que estemos 5 que estemos 15. Reitero, entón, o martes que ven estar ali ás 11 da mañá e o martes seguinte volver a sair en manifestación e a ver se podemos facer o percorrido completo se o tempo nos acompaña. Outra cousa importante é que a mí outro día un veciño, cando estábamos colocando os cartéis, me decía, bueno, pero que hai de malo en poñer un autobús máis? Bueno, mal non hai ningún. O problema é que eles non o ven. Se é un problema de gastos, que gasten en outras cousas, que para, se eu debín depender de calquera de nós, saberíamos perfectamente onde recortar gastos que son moitas veces innecesarios e que este goberno ten. E logo outra cousa, o noso alcalde dedícase moito a ir á radio, a ir á televisión. Eu que vos pediría neses programas onde el fala, el só, que o chamarades e que lle dixeras, mire, que problema ten vostede en que poña un autobús que saia ao Parta de Teis? Cal é o problema? De diñeiro, cal é o problema? Pregúntenlle, a ver que responde, pero que non diga o que está estudando, porque está estudando isto xa desde fai meses, que dé unha solución, porque para outros temas son ben rápidos. Entón, se queren poñer autobús, depende única e exclusivamente deles. E o problema xa vos teño comentado, non é un problema só de Teis. Outros barrios e parroquias teñen nos comentado que tamén ven o problema que teñen dentro da súa parroquia para desplazarse até o novo hospital. Pero en todo caso, isto é cuestión de seguir insistindo. E vou vos por un exemplo, xa para acabar, moi claro. Sabedes que na Avenida de Galiza están en obras para repoñer a tubaxe do abastecemento de augas. Iso debeuse principalmente a insistencia dos veciños afectados, que algún deles ou algunha delas se inundaba inclusive a casa, pero logo da insistencia desta asociación que levamos anos saindo continuamente aos medios de comunicación denunciando que era necesario dunha vez a reposición da tubaxe de abastecemento de auga na Avenida de Galiza porque xa estábamos cansos das roturas. Pois a insistencia, a reivindicación, inclusive alguna vez concentrándonos ali poucos veciños, hai que decirlo, na propia rúa, conseguimos que logo de bastante tempo, polo menos agora esa obra estése executando. Pero non porque dependera do Concello, que está cometendo o Concello, é certo, senón pola insistencia, pola reivindicación. Entón o autobús vámonos ter se seguimos insistindo e reivindicando. E para acabar xa, convidarvos a que este sábado a asociación, aparte de reivindicar, tamén facemos outras cousas, vamos a facer un magosto, ali na asociación a partir das 5:30, vai haber castañas de balde e viño prezos populares. Entón convidamos vos a todos e a todas a que vos acheguedes este sábado a partir das 5:30 ao local da asociación e que celebredes connosco o magosto, que non todo vai ser reivindicar tamén, pero tamén pasalo ben si podemos. Grazas a todos e a todas pola vosa asistencia. Que vai haber un payaso, un clon para os rapaces e vai haber gaitas, digo para aqueles que teñades nenos. E grazas a todos por estar nesta tarde de chuvia aquí. Gracias.